A imaxe tan sinxela como esta é cada vez menos habitual. Un par de días de relativa liberdade en contacto co rural e a natureza foi a aposta desta aula do Colexo de Vilar de Vos, que se desprazou de Icaopazo de Sabadelle, en Unha convivencia integral entre nenas e nenos tamén do mundo rural, cara o que ás veces compre poder pararse a mirar para vivir dende dentro. Empapáronse de pequenas experiencias que seguramente se farán grandes na súa memoria futura. Estos rapaces veñen do Concello de Vilar de Vos, de, de Ourense, que está na comarca de, de Berín, Monterrey. Contanos por que decidistes pois, aventurarvos e vir a estas terras de Chantada aquí ao Pazo de Sabadelle e ademais non son un día, sino un dous porque a novidade un pouco de desta de viaxe, desta de excursión que bueno, é habitual recibir aquí a nenos pero ademais esta vez quedastes vos a dormir aquí que tuvo que ser algo moi bonito Sí, a ver, eh, o ano pasado nos féramos de excursión a Madrid, non? Viramos a cidade e estivemos, bueno, pois pues, pues coñecendo un mundo diferente, non? Eh, eh, este ano non nos podíamos permitir votar tantos días fora, non? Entón, como non nos podíamos votar tantos días fora, decidimos que íbamos a facer unha convivencia e que mellor sitio que estar en contacto ca con natureza e estar comendo produtos naturais e estar vendo as vacas, que aínda que sexa algo para algúns deles moi habitual e que teñen na casa, non deixa de estar moi interesados e de descubrir pois pues, cousiñas novas. Entonces, bueno, foi foi unha estancia, a verdade que é que moi bonita. Dormimos máis ben pouco, porque claro, isto da con todo este país así que temos ao redor da para pensar en contos de medo, de terror e alimañas e de demais, e bueno, estamos encantados, de feito. Quedamos só a obradoiro do queixo e xa nos vamos con un poquíño de peñiña. O obradoiro do Irodo queixo foi unha das últimas actividades na Gran Casa de Labranza, o pazo que é fogar de Xosé Figueroa, que se encargou vencedo cedo de leválo saber como maman os becerriños e entrar en contacto co gando e coa vida labrega. O queixo, toda unha experiencia educativa arredor da cociña de leña, da que non perderon detalle os raparigos, destes non se pode dicir que pensen que o leite sae do bric. Alba, contame que foi o que máis che gustou desta convivencia en Sabadell. Eh, pois pues estar cos meus amigos, eh, xogar, con, eh, xogar todos xuntos. Eso non tedes oportunidade de facelo así noutras ocasións, sí, porque pasades moito tempo xuntos ou non? Bueno, pasamos máis as chicas, as chicas e os chicos cos chicos. E eso por qué? Porque nos separamos, porque os chicos queren xogar o fútbol e as chicas patinamos. Non vos gusta o fútbol moito? Non. E a eles non lles gusta o patinaxe? Non. <laughs> e que cousa viches aquí en Sabadelle que te chamara a atención, que te encantara? A habitación. Como era a habitación? Con dúas camas de matrimonio e un colchón no suelo e unha cuna e dous armarios. Antiguos? Sí. E gustouche dormir aí? Sí. Descansache ben? Sí. E como te chamas? Zaida. E contame que, que foi o mellor desta experiencia tan chula A noite Por que? Porque estuvemos xogando antes de dormirnos e eh, Fixemos unha festa eh, Cada un trouxe chuchos e comémolas Contastes contos de medo e cousas así? Ou non? No, porque xa tiñamos demasiado medo Porque esta casa asusta que é moi grande, non? Si sí. E que máis cousiñas se gustaron daqui de Sabadell? A granxa Por que? porque as vacas e as fitas gostaban moito. Pero xa tiñas contacto ti normalmente con vacas e fitas, non? Sí. Pero mellor non tan de cerca, na túa casa tes animais? Non. E isto do queixo que vos pareceu? Boa idea. Gusta vos o queixo? Si. Sí. E vades probar o queixo que fixestes agora? Non sei. O patio interior deu moito de sí e tamén o roteiro de sendeirismo pola aldea coa que tomaron pleno contacto non deixa de ser unha aula aberta ao fin e ao cabo, inda que se unha convivencia e viñemos a pasar ben e cun tempo estupendo que nos acompañou sempre, non deixa de ser un continuo aprendizaxe e logo un compartir, non? Porque eh, Xosé iba preguntando que tipo de vocabulario teñen el para denominar as cousas que íbamos atopando polo camiño polo campo e demais e, e, e vimos que, inda que somos de, de zonas distintas, porque eu son do Urense pero son da zona de Xunqueira da Anvía eh, tiñamos vocablos diferentes para denominar cousiñas cousas como estas lambetadas artesanais que no día anterior aprenderon a elaborar a través dun taller moi doce e colorista. Áles. Cantos anos tes? Once. Bueno, estamos aquí ante unha mesa chea de lambetadas e de colorines impresionante, que además fixestelos vos, é increíble, non? Sí. Como fixestes, a ver? Eh... As cantidades, pois... O de fresa eran 500 gramos de fresa e eh, de azúcar 200 gramos, máis ou menos. O de fresa é este? Sí, é este. E que máis leva iso? Eh, gelatina. Iso mm, de agar-agar? Sí, o de agar-agar uh -huh. que... Mm, eh, son algas como... A ver, que esta chica quere botarche unha man aquí. Que se acorda, ten moi boa memoria. Que agar-agar son algas que se usan en alimentos, elevan proteínas, e tamén usamos pois gelatina que non ten sabor para facer diferentes sabores. E nada máis. E cal foi a que máis vos gustou? A miña de limón. Gustou vos aprender a facer lambetadas? Sí, porque se poden facer en casa. A partir de ahora vades facer lambetadas máis sanas na casa, non? Sí. Bueno, e que máis cousas fixestes aquí en Sabadelle? Eh, bueno, eh, ahora estuvemos vendo as vacas, os toros, as galiñas, abaixo. Eh, que foi o que máis te gustou a ti? Uf, pois... Pues, non todo, todo o que fixestes? Non sei, sé. habría tantas cousas entre elegir que non sei. Sé. E a ti, que foi o que máis te gustou? A mín gustaronme dos cousas que foi quedar e que a dormir, porque me encantou a casa, e outra as lamentadas. Bueno, virades algunha vez algunha casa así? No. no. Que vos chama a atención desta casa? Que eh, parece moi antigua, pero en verdad ten cousas moi importantes e eh, que espero que, que se considera así moito tempo e eh, que veñan moitos rapaces aquí a vela, porque mola moito. E aprendestes algo novo ou vistes aquí algunha cousa que nunca virades? Porque vos os animais e o tema da horta e todo eso coñecedelo ben, non? Sí. Pero aprendestes algo novo? Algo sempre se aprende. Por exemplo, así algún detalle que non coñecíades do campo? Que vos gustou máis vir aquí ou ir a Madrid o ano pasado? Bueno, as dúas cousas. <laughs> Antes estuvemos no campo, mientras viñan as chicas das chuches, estuvemos xogando pilla pilla, estuvemos xogando as carretillas, e eh, pasando o vento dos compañeros. Entón, a mi gusta isto. Adiós!